Que tal, señoras e señores? Son as 6:30 e chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Nova semana, novas receitas, novas voltas co prato. Sempre dicimos que as receitas é cousa vosa, da xente que está na casa, que nos está desenviando. Durante a fin de semana sabedes a cantidad de receitas que chegan. Bah, non me chega ao móvil para guardalas todas. Pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que faz? Que veño solo. Xa estamos. Non, eu Xa estamos. non vim por ningún res. No, cando pedistes dereitos laborales non era librar todos os días. Un día, eu librei un día, Mira, con este conto a min sí que me vai dar unha volta, pero de verdad, non de broma. Vai me dar de verdad pola vosa culpa. É que é increíble, Eu, non sei, eu máis non podo facer. Fago os dous, se queres. Toc, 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 toc. Hola, compañeiros. Eu hoxe non podo estar con vos, pero estou en espírito. Que che parece, cañotas? Por mal que me vai parecer, facedes igual os dous, Xulio, ti... Pois, eu non estou, pero mando un compañeiro. Así que, portadevos ben. É un detalle. É un detalle que mandes un compañeiro. Bueno, Begoña, pois pasa ben ali por onde estés. Pois chamaremos ao compañeiro, non? Sí. Sí. Pois que pase o compañeiro de Begoña. Veña, un aplauso para él. ¡Home! Hola, moi boas. Don Alenta Río. Que tal, como estás? Ponte aquí, por favor. Don Alenta Río do Pampín Bar. Que tal, como Sí, señor. estás? Pois todo moi ben. Sí. Encantado de vervos. Bueno, así que o amigo de Begoña es ti. O enviado de Begoña. Sí, señor. Pois non temos a calquera aquí, Xulio? No. Non temos a un calquera, Non tengo miedo, El, home, non sei, supoño que verías a gañar. Para unha vez que veño. Home, tens razón, non? Xa que ves, marchar ca vitória. Exacto. Moi ben. Ti que? A min, eu estou nun punto que me dá igual xa gañar ou perder, pero eu prefiero gañar, A ti dache igual, pero Claro, prefires gañar. claro, home, claro. Bueno, pois imagino que estades impacientes os dous por saber que é o que imos cociñar. Imos ver que é o que nos trae a nosa queridísima Fátima de Narón. Son Fátima, son de Narón e soy sensible ao gluten. A receita que traigo hoxe é un arroz con ameixas e moi sinxela de facer. Primeiro, abriremos as ameixas, as reservamos, despois facemos un pochadiño coas verduras, engadimos o arroz, añadiremos o caldo de pescado ou de marisco e despois teremos que engadir as ameixas que tiñamos reservadas, deixaremos cociñar uns 2 minutos e listo. Espero que os guste tanto como nos gusta a nos na nosa casa. Fátima, o arroz encántanos neste programa, pero ameixas non temos hoxe. Non temos ameixas, estos son mexillóns. Pois son familia, Son familia, non? Exactamente, sí. Bueno, supoño que co arroz podemos facer calquera cousa. Pódese facer arroz con carne, arroz con peixe, arroz con marisco, pero vos que ides facer? A ver, Alén, contame. Eu neste caso vamos a facer un arroz moi centrado no mar. Nada, buscando aí a sustancia do produto e pouco máis e moitas voltas. Neste caso mexilón e rape, que quede aí toda a sustancia na mesma paellera. E nada, rico, rico. Ves a por todo. E con fundamento, ves a por todo, Totalmente. Bueno, tes peixe sapo, entón vexo por aí tamén, Sí. ademais do mexilón. Vale, Sí, é o sí. noso querido Xulio de Silleda que vai facer. Pois eu vou utilizar o peixe xapo tamén, un poquinho de calamar e uns langostinos. Como che gustan os langostinos a ti tamén, Pero polo mismo que dixo Alén, a min o sabor que lle vai aportar a cabeza do langostino vai ser Claro. o que vai marcar a diferencia. Non lle vas botar manteiga? No. Bueno, mira, vas Mira como evolucionando, arriesgo, vas evolucionando, non? Como arriesgo. Recordamos que é unha receita sen glute. Para os intolerantes ao glute, ti vas a utilizar peixe sapo, el tamén, pero o resto dos mariscos van ser un pouco distintos. Sí, o calamar e langostino. Moi ben, el, mexilón, pois cando que irades, Alén, Xulio, Alén, Moi ben. Vamos. a traballar. Veña, contame como vas ir facendo. Nada, primeiro vamos a facer unha mariñeira, como se fora a base da... Poñete o lume que queiras. É que son complicados, todo o mundo chega aquí e ten problemas ca vitrocerámica, entonces non quero que os teñas ti tamén. Bueno, é que cada cociña é un mundo. Sí, eso é certo, eso é certo. Entón, o primeiro Nada, que... vamos a facer unha mariñeira básica para darlle aí fundamento, sabrosura. Allo e cebola xa... Previamente picada, non? Sí, exacto. Ti o allo faz como Xulio, que ele esmaga.
Sí. Así de lado. Sí, porque queda aí o sabor, despois se nos molesta tamén o podemos quitar, a pele igual, e non é engorroso a hora de comer. Vale, atención aos pequenos trucos que ximos desvelando no programa de hoxe. Cebola ben picadiña, o allo podémolo botar co súa pele, despois se é engorrosa, pois quitámola. Se tedes algunha receita, algún truco ou algo de como facer estas cousas, chamade ao programa, que tedes aí o teléfono, tedes aí o número, marcádelo, chamades e comentades a receita 664-483419. E lembrade, Alén, non sei se sabes, que repartimos cartos aquí. Sí, pois, entonces vin ao lugar adecuado. Non pa ti, non pos da casa. Bueno, pois tamén está ben. Tamén está ben. Hai que dar cartos á xente que está moi cara a cesta da compra. Entón o que facemos é, facemos unha pregunta e a xente da casa se acerta, leva 50 euros. Moi ben. Pareceche ben? Sí, totalmente. Pois, Alén, vais encargar de facer a primeira pregunta. Que lle estás botando? Que vin que aromatizaches por aí? Tomillo e laurel. Tamén lle botamos sal agora para que a cebola deshidrate antes e se faga antes, adiantar un pouco o proceso. Sí que cheiran os aromáticos. Sí. A min o laurel na cociña galega pareceme básico, é algo que me gusta moito, aromatizar co loureiro. E despois co loureiro hai a veces problemas, porque hai xente que di que, por exemplo, no marisco no. E hai outra xente que sí que lle bota. Bueno, perfume, eso xa son gustos personais, isto non hai reglas escritas de nada, non? Senón a cociña tampouco evolucionaría moito. Tamén é verdad. Pero sí, a min resultame agradable. O sea, vai xa dentro do gusto persoal de cada un. Sí, exacto. Bueno, mira, aquí a Alén ben lanzadísima, pasa por todas, ben, sin problemas. A ver que nos conta Xulio. Xulio, ben lanzado, Ben, non sei se habrá que parar os pés. Alén ben, Ben. Como ben, a por ti. Ti que fixes nada, claro, escoitalo. Escoitalo, porque explicouno moi ben, ademais. Non como a ti. Digo, que maravilla, ti tamén. Maravilla, de verdad. Maravilla. Mira, eu estou pochando o allo e a cebola e, como sempre, esmágolle as cabeciñas que se vayan facendo. Insisto moito neste truco. Bueno, insistes ti, pero insisto eu tamén cando faz. Insisto moito porque se o probas vas te dar conta que... É verdade. A xente da casa probade o truco de esmagar as cabezas do langostino porque lle dá un sabor... Claro, dalle moitísimo sabor. Brutal. E ademais, o arroz como absorbe tanto, supoño que absorberá moitísimo ese sabor, non? O que se trata... Mira, o único secreto que ten un arroz é un bo sofrito e un bo caldo. Ajá. Entón, o caldo témolo aí estupendo que fixemos cos osos do peixe sapo. E un poquinho de verdura. Sí. Bueno, cebola, cabeza de peixe sapo e auga, nada máis. Por eso falábamos que é apto para celíacos. Moi ben. Entón a cebola piqueina moi picadiña, entón o que vou facer é ir guisando aí o calamar. Ala, as luras, mira as luras como encollen, o botalas. Mira que fresquiñas. Velas. Bueno, pois temos dúas receitas moi guapas, dous cociñeros moi guapos, imos ver que opina a dona da receita do día de hoxe. Que pase, por favor, Fátima de Narón, un aplauso para ela. Hola, Fátima. Hola. Que tal? Moi ben. Como estás? Moi ben. Vento ao xeito. Ti vento ao teu ritmo. Perfecto. Como estás? Moi ben. Bótate un pouquiño para diante para que te vexan ben na casa. Perfecto. Bueno, contame, gustache moito o arroz? Sí, gústame moito o arroz. Sabes o que estades cociñando moitísimo. Sí. E ole moi ben, E sabes que pasa tamén? Que é moi habitual que os cociñeros deste programa non sigan estritamente a receita que manda a Non, xente. o sei. Sí, non? O sei. Vale, pois vamos ver que nos conta entonces Alén. Moi ben. A ver que nos di. Que estades a A ver, facer? conta, Alén. Nada, ahora encadimos o tomate, vamos a deixar que evapore un pouco a auga e que se mezclen aí os sabores, cas aromáticas. Aquí o que fixemos na mesma tarteira onde vamos a rematar o arroz, sofreímos un pouco o azafrán para que colla aí ese punto óptimo de sabor e salteamos tamén o rape un pouquiño. Por recapitularlle un pouco a ela, a xente que está na casa, primeiro fixeches un sofrito, por decirles que estás facendo un sofrito, que lle botaches cebola, allo, aromatizáchelo, despois engadiches o tomate, e do outro lado estás na tarteira, bueno, na paelleira, que podría ser, salteando un pouco o rape, non? Sí, exacto. Ahora xa o temos, vou non reservar.
co azafrán xa. Entón aquí quedaría a sustancia e non se nos pasaría despois ao final cando temos todo o arroz e a mariñeira dentro. Para que non se seque. Que che parece, Fátima? Moi boa pinta, moi boa pinta, Sabes sí, que sí. Alén é a primeira vez que ven. Entón está un pouco nervioso porque quere ganar. Bueno, Él quere ganar, entón vai ao minucioso, Non vai sabes? mal, non vai mal, non. Non vai mal, vale. Bueno, vamos ver que nos conta Xulio. A ver, Bueno, hola, Xulio Fátima. de Silleda. Xulio de Silleda. Mira, eu pochei un poquinho de cebola e un poquinho de allo, Moi vale? ben. E agora estou guisando o calamar nesa ceboliña e ese allo e utilicei as cabezas dos langostinos para saltealo todo xunto para darlle sabor. e exprimir para darlle o sabor. E xa retirei. Vale? Que é todo ese laranxa que Que vemos todo ese aí, laranxa non? que temos aí e Eso o- que vemos aí laranxa é Eso do... é. Entón, agora, para completar o cabezas. sofrito, o que vou facer é relar un tomate Tomate como Alén, copiando a Alén, non? copiando, home, claro. Xa. El, Xa. hai que Ti copiar, ves, o hai que copiar dos funciona- vos. O que funciona copias, non? Hai que copiar dos vos. Que boa frase. Claro, Que boa entón eu- frase. Ves, relollei aí o tomate para que se nos cociñe antes, Ajá. Sen a pel. sen a pel, sí, A ver, simplemente rellalo aí. O sea, relalo. Quero apagar isto. Esta, sí. E deixo que se siga cociñando aí. Quero apagar esta e prender isto. Non lle botas viño. No, non llevo botar viño. Voulle botar despois un poquinho de caldo. Entón, Seis. aí o que fago agora, voulle botar un poquinho de colorante. Non usas cúrcuma. No, Listo. cúrcuma utilizo para outras cousas, pero aquí prefiero que non teña ningún sabor invasivo. Estaba aí Que aislando a sepa. Alén, porque xa sabedes que os vitros Sí. deste programa ás veces, pues, teñen o seu. Debe ser Bueno, aquela cociña que... quero que me digas así un pouco ao oído, que non escoiten eles, igual se escoitan, pero que non escoiten eles moito. Cal pinta millor? Pois agora co colorante se tampouco ten mala pinta, pero aquel corrape... Ahora botelle rape. Ui, Ahora botelle Alén en rape. cabeza, Xulio, Alén en cabeza, Tô nervioso, Ahora Xulio. botei... Xa lle botei o rape tamén, hai pa que darlle axudarlle. tamén un pouco de ánimo, Un non? pouco, sí, un pouco de ánimo. Claro, a mí non me fai falta o ánimo, non? No, total, palmar palmas igual. Que máis che dá o ánimo a ti? Estou tan afeito a palmar xa. Sempre perde, non? Bueno, Fátima, vouche pedir que te sentes na cadeira dos sufridores, Moi vale? ben. E moitas grazas por estar connosco. Perfecto. Un aplauso, por favor, a nosa querida Fátima. Temos unha chamada telefónica, a ver que nos conta Encarna de Valga. Que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Pois eu bastante ben. Ah, non. Non tan ben como a ti, pero... Non tan ben como a min. Bueno, sí, a ver, eu non me podo queixar, tes razón, Estou Home, ben aquí, home. cheirando a comida, podendo comer, presentando un programa de televisión. Exactamente, Sin eu rascalas. podo vela, pero aquí non me ule. Claro, peor era estar picando pedra. Eso é verdad. Eso é verdad. Encarna, a ti gustan os arroces? A mí o arroz encántame. Ves, a min tamén, A min tamén. E que che gusta máis, con peixe ou con carne? Porque hoxe estamos facendo con peixe, pero tamén se podería facer con carne. Bueno, con calquera das dúas cousas, pero bueno, se leva peixe e marisco, moito millor. Xa, o que pasa é que é máis caro. Aí depende. Bueno, Hoxe en ti... día é todo caro. Sí, bueno, é verdad, hoxe en día é todo caro. Por iso tens que xogar ao noso concurso, para gañar 50 euros. Ou, Vale, hai outra pois opción. paréceme ben. Hai outra opción, que é que veñas ao programa a traer unha receita. Non hai problema, Eu Iso é cando queirades, xa sabes, estou disposta. E nós encantados. Ademais é gratis e os produtos poñémolos nós. Mira que ben, home, se os tivera que levar eu xa teria que pensar. Xa, tes razón, tes razón. Bueno, pois, penso moito e dille aos compañeros cando queres vir, vale? Non me escoitou. Encarna, Non se escoitei a verdade, dime. digo que o penses e que veñes un día ao programa. Bueno, Vale. xa. Sí. Veña, exactamente. un bico enorme. Vale, outro para ti. Chao, Bueno, chao. vamos aí. Chao. Hasta logo. Hasta logo. Bueno, veña. Ao final ben. Non sei se ben, pero seguro que xa lle están os compañeros comendo a cabeza para que veña. Rápidamente, contame. Nada, botei o rape, Ajá. rallei a segunda parte do tomate e agora neste guisiño, o sea, neste caldiño vou deixar que reduza un poquinho para guisar tanto o calamar como o rape, tomate, a cebola, o allo, todo. Moi ben. E unha vez que evapore a auga, botarei o arroz. De primeiras, pintaz, que se vaya facendo un poquinho. Aí. Bueno, porque non che dixen, este é o arroz do señorito. Entón é o meu. Claro, é un É o arroz meu. que non ten casca, nin ten cuncha, nin ten nada. A paladas. Vai todo picadiño, simplemente A paladas. co dedito así para arriba. Maravilla, así. Vámonos a comer así. A ver como comemos o de Alén. Alén, ti como marchas, como vas? Pois bastante ben. Xa temos a base feita, que é a mariñeira. Buah, que ben ule. Botelle unha puntiña de salsa de tomate para seguir reforzando aí
e aportar sustancia. Botei un pouco de viño blanco, xa reduceu, e xa lle botei un pouquiño de fumet para arrancar xa así un pouquiño. A min é unha manía persoal, non me gusta sellar tanto o arroz no aceite, porque despois costalle un pouquiño máis chupar o caldo. Entón, como me gusta que se hidrate moito da sustancia do caldo, que lle damos moito protagonismo, pois non sofrío moito o arroz, non me gusta sellalo, pero é algo particular. Moi ben. Pois mira. Deixamos que se vai... Mira, deixamos que se vaya facendo. Aí está. Mira como vai o arroz de Alenta Río. E nos imos preguntarlle a Galicia se lle gusta ou non o arroz mariñeiro, porque, claro, Galicia, ás veces non sabemos o que é, ou si. Vostedes claro o que é o arroz mariñeiro ou non? Arroz mariñeiro. Si ten algo que ver con el arroz valenciano, supongo que será algo caldoso Cos nosos mariscos daqui, non? Sí. Estilo italiano, con pasta. Non, ó. Angostinos ou gambas. Ameixa. Berberechos. Salvo de calamares. Hai quen lle bota nécora. Voladores. Cada un bota o que ten. Para min, como preparo eu? Soy pouco cocinero. O arroz mariñeiro caldoso. Eso vai para gustos. Bo sofrito. Ceboliña e un poquinho de pimento e un tomate. E despois quito yo, porque a mí non me gusta. Frilo así a lume lentiño. Boto dúas taciñas de arroz, pois botolle 4 ou 4,5 de auga. Despois mezclo os mariscos e despois mezclo todo. E hasta que se absorba toda a agua. E boto salsafrán e viño blanco, A miña receita é como a de todos, o arroz non ten secretos. Un plato único para chuparse os dedos, non sobra nunca nada. É que non sobra nunca nada, que vai sobrar? Nunca sobra nada do arroz e mar do peixe, aproveitas absolutamente todo. Pero digo eu, podíamos facerlle unha pregunta á xente que está na casa. Que vos parece, para que ganen cartiños, que vos parece, por exemplo, que peixe lle botaron os dous cociñeiros ao seu arroz? Ou con que mismo peixe están facendo os dous o plato? O peixe sapo. Que estás utilizando peixe sapo? Sí. Tamboril en portugués. Pois valen nos calquera dos dous, peixe sapo ou tamboril, non? 50 euros en xogo, por favor, comezad a chamar ao teléfono do programa porque repartimos cartiños e xa sabedes a resposta, como sempre. Somos así. Alén, como vas ti? Ben. Mientras tanto. Ben? Moi ben, ahora xa vamos botando... Eu son moito tamén de arroz meloso. Eu tamén. O importante é movelo para que vaya mantecando co seu propio almidón. E hai que movelo, evidentemente. Hai a historia esta de que os arroces non se deben mover, dependendo do resultado final que pretendas, pero eu penso que xa pinta arroz gañador, Sí. Moi... Vale. Así me gusta. Con actitud, con ganas. Entón, para que sexa meloso, este é un truco, non? Por decirlo así. Para que sexa meloso, hai que ilo meneando un pouco. En realidad, sí, eu que traballei en Valencia teñen 3 tipos de arroz, meloso, caldoso e seco. Danlle moita importancia a este tipo de cousas. Entón, para o seco, como tes que ser moi estrito ca elaboración, prefiero non xogarma, e ademais tamén mola esa sustancia así gelatinosa do caldo que queda ligadiño, e xa que temos... Para o meloso, sí. Xa que temos a cabeza do peixe sapo, os mesilóns, e aproveitamos toda a sustancia, o caldiño e todo, pois a min gustame moito trabalo con... O sea, botando o caldiño pouquiño a pouco, irlle dando voltas. Mira, agora xa estaría ligado, ves? Xa non está líquido de todo, o líquido xa colleu espesor. Claro, cando pide, vamos botando. Exacto. Que tipo de arroz está facendo Xulio? Pois eu vou maresgar. É bueno facer seco. Vale. De feito, vou no rematar... Ten cuidado, non se che sequen as vitorias. Vou no rematar... máis. Vou no rematar no forno. Pero para ser seco ben non moves, Claro, porque teño que movelo para que non se agarre. Claro. Que igual, non sei... Que? Ti fixeche arroz algunha vez? Sí. Sí? Con leite, non? Non, fixen arroz tamén moitas veces. Bueno, pois hai que movelo para que non se agarre. Pois eu meto na pata, deixo aí a cocer e algo. Agárrase. A veces. Claro, ves? De vez en cando. O teu é todo socarrá, non? O meu é... socarrá queimado. Pois... No, eu tamén quero movelo, como ben decía Alén, para que solte a fécula, porque o que quero despois, que non me quede moi licuada a salsa, para que cando meta no forno me faga unha costriña por riba. Vale. O sea, que o vas rematar no forno. Os últimos 5 minutiños vou meter no forno. Vale.
E que máis che queda por facer? E despois vou facer unha majada, unha machada, unha armajada. Podes dicir unha machucada. Unha machucada A esmajada. de allo, perexil e aceite de oliva para aderezar o arroz unha vez que salga do... Eso despois. Despois. Vale, pois continuamos con Alente Río, do bar Pampín. Vamos alá, xe botache mexilón. Sí, o peixe sapo tamén. Tamén. Xa está todo dentro. De feito, quedounos aí a auga que foi soltando o rape, e mezclouse co azafrán, e xa nos vai a dar a cor, xa ten... Sí. Xa ten ese cor do azafrán que pasalo antes, non? Sí. A min encántame, é un produto que me gusta moito, pero non se debe abusar del, porque senón aparecen aí eses tonos, eses sabores metálicos. Ah, amigo. Entón, a min é algo que me fascina. Rape e azafrán xa sería un caldo ideal. Sabes que me pasa a min co arroz? Que en canto vexo ese color azafrán, xa digo... Sí, chama. Xa me chama. É apetecible. Vamos chamar a Fátima a ver se ela lle chama tamén. Fátima, por favor, ven connosco. Un aplauso para ela, que ven aí. Epa! Vamos aí. A ver, a ti chamanche os arroces que estás vendo aquí ou non? Sí, creo que sí. Creo que alguno me podría gustar. Sí, ¿no? Algún. Non digo cal, pero algún dos dous podríame gustar. Sí, sí, sí. A Yo ver, creo que sí. vámonos a acercar primeiro ao de Xulio. Vente, hacia esta cámara. E bótelle un vistazo a esta obra de arte. A ver se está empezando a ferver, vou botar un Va a poquinho quedar máis de como caldo. caldosiño, ¿no? No, quero que quede máis ben secar. sequiño, sí. Vai a Bueno, secar. vou intentar que seque, sí. Ui, na casa non se viu esa reacción, pero... Non sei. Fátima, Sí, podes xa verás. facela outra vez. Pon esa cara outra vez. Pon esa cara, sí. Ti crees que non vai quedar seco? Non sei, non sei. Vamos a intentar, a ver. ¿Cuánto tiempo lo vas a meter No forno. No forno, nada, 5 minutos. 5 minutos, pero bueno, deixar aquí outros 4 ou 5 minutiños aquí. Vai quedar rico, xa verás, vai che gustar, Fátima. A ver, ulir ule ben, eh? Sí, sí. Ulir ule ben. Xa veremos despois como queda. Sí, sí. Imos ver o de... Queda moi ben, O da lenta... Ah, probache. Sí. Está moi bo. Quero probar, Fátima. Bueno. Veña, ver. Un poquinho así para non te queimar. A ver. Ai, que tomates, titino. Moi rico, sí. Ben? Sí? Quero probar? Vale. Sabes quen non pode probar? Quen non pode probar? Isabel de Celanova, que quere gañar 50 euros, pero non pode probar. Ah, claro. Claro. A ver, Isabel, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, Isabel, é unha pena que non poida mandarche así unha palada de arroz para que o probes. Sí, pero eso no tomando por la televisión. Por o rico olor que dá. Verdad, verdad. Sí. Que me dera mandarche tamén o olor, co que cheira aquí. Hombre, maravilloso, maravilloso. Visto todos os días. A verdad que sí. Isabel, supoño que quererás gañar cartos a golpe de luns. A ver, estou todos os días mirando e quero ganar algo. Claro, por mira, que peixe lle botaron os dous cociñeiros ao seu arroz? Peixe sapo. Moi ben, por 50 euros. Por 50 euros. Moi ben, moi ben. 50 euros que van para Celanova, que che parece? Faime moitísima ilusión. Faime moitísima ilusión. Fanche ilusión, que ben. Sí, porque miro sempre e nunca me collen o teléfono. É que chama moita xente, eh? Claro, sí, eu sei. Chama moitísima xente, eh? Pero hoxe tuve un bo día. Bueno, pues mira, eu que me alegro que tiveres un bo día. De verdade, eu que te volveixo todos os días. Podía repartir tamén. Hoxe está o cociñeiro novo, está sustituindo a chica. Sí, porque Begoña non poido vir. Eu creo que anda de vacacións, ou de festa. Sí, bueno, falle falta, pero fai falta algo. Ou igual está traballando tamén. Pero seguramente que se o fai riquísimo tamén, porque ten moitos xeitos de cociña. Ves? O Julio desde sempre. Gracias. O que lle bote moita mantequilla. Hoxe non lle botei, eh? Hoxe xa preguntaron e dixetes que non. Isabel. Pero é un 10 porque non hai un 20 para esos cociñeiros. Moitas gracias. Isabel, tens que vir un día ao programa, eh? Bueno, pois sí, eu tamén fago comida rica. Pois xa está. Pois un aplauso para ti. Un aplauso para ti. É un bico xigantesco. Gracias por vernos e por chamar, vale? Gracias. Veña. Non colgo. Non colgues, que che collen os datos agora. Non colgues. Moi ben. Vale, moita salud para todos. Venga, enhorabuena. A ver, Xulio, despois disto que? O forno. Aí ao forno? O forno. Quero pavo, eh? Non sei onde está o pavo. Aí está, quero pavo. Fátima, abre o forno, por favor. Abre o forno. 5 ou 6 minutinhos, cuidado que está quente. Abre aí. 5 ou 6 minutinhos e metido, non? Aí ao forno para que nos dore un pouquiño. Perfecto. 5 ou 6 minutinhos e quero
que soe o pavo oficial do Voltas co Prato, cando este preparado iso. Moi ben. Fátima, ahora teste que sentar na zona de servidores. Perfecto, moi ben. Veña, Ata gracias. Gracias, Fátima de Narón, que está hoxe con nós. Podemos ver como continúa o prato. E Alén Terrío. Alén, contame. Oh, Dime ti, como ves? eu vexo un arroz gañador. Ves? Xa tiña pinta e ora é o. Eu vexo, mira, fixadevos na casa como foi quedándome losiño, como dicías ti. Ahora xa está todo ligadiño, Mira. o caldo e todo. Mira. Sí. Buah, isto é unha maravilla. Isto a paladas tamén, Recordamos que é unha receita sen glute, Unha receita sen glute. Exactamente, sí. Sí. Porque Fátima é intolerante, bueno, nós facemos unha receita sin glute que pode comer calquer intolerante ao glute. Aí está. Bueno, Alén, vai preparando iso xa Eu antes xa casi o teño. Sí, xa casi o teño. E casente un pouquiño e teríamolo xa. moi ben, pois prepárate para empratar porque eu voulle contar 4 cousas a Galicia sobre o arroz, porque hoxe cociñamos con arroz, un cereal moi popular grazas, sobre todo aos nosos amigos da China, que consomen ao ano máis de 150 millóns de toneladas. Aquí, casi sempre nos gustou o redondo, o de toda a vida, pero agora hai outras variedades que nos poden dar sorpresas moi agradables. E se ademais lle engadimos peixe sapo ou marisco, ¡ja! A festa xa é completa. Con 4 cousas ben escollidas, podemos facer un arroz mariñeiro. Lembrade sempre que refrito, caldo e tempos de cocción son as claves para sair vitorioso e gañar o aplauso dos nosos convidados. E sí, este prato non ten glute, así que é perfecto para a nosa convidada que ten unha intolerancia, cousa moi importante. E por último, que non me esquezo, hoxe non vos recomendo ningunha festa, recomendo unha viaxe. O arroz con peixe sapo ou tamboril é típico da cociña portuguesa, así que cando non teñades plan ou teñades tempo, collede o coche e cruzade a fronteira, xa vos adianto que paga moitísimo a pena porque os portugueses de cociña tamén saben bastante, ou non, Xulio? Sí, a mí gustame moito, sí. Ti que andas aí machucando? Estou machucando un poquinho de allo, Dalle, un poquinho de perexil. Aí, suando todo o da fin de semana. Estou suando. Aí, dalle. Veña, traballa. Estou suando porque ti non vas suar, que non faz nada. Eu non fago nada. Aquí Iso que leva? leva, mira, un poquinho de allo, un poquinho de sal gorda para axudarme a machucar, pero simplemente para romper o allo, perexil e aceite de oliva, nada máis. E con isto que vou facer é aliñar un pouquiño. Para! Dalle! Para! Quieto! Deixen o que están facendo na casa. Acaba de soar o pavo do Voltas co Prato. Temos que sacar do forno. O outro pavo, este. Vamos alá. Mira como se está facendo. Mira. Saca rápido que se vexe, Mira. Mira como está fervendo, e como nos fixe unha costriña por riba. Canto tempo estivo? 5 minutos. Aquí non houve trampa nin cartón. 5 minutos, literal, 5 minutos, mira. E agora, tan pronto, mira, ves como se está evaporando todo o caldo? E xa se nos queda seco. E agora que vou facer é aliñar un poquinho con este magallo que... Machucai. Non, tampouco fai falta que quede moi machucado, que trátase que se vexa tamén o que lle poñemos, Mira. Pois, mentre vas preparando iso, imos levantar a Fátima, porque xa lle toca a ela probar. Fátima, por favor, vente á zona de probadores, neste caso, non de sufridores. Vente cando poidas. Alén Terrío, como vas con iso? Ben, agora xa está no seu punto óptimo. Pois en plata, por favor, aí cando poidas. Vamos. Vamos a ir metendo aí xa no platiño. Que maravilla, que bonito. Alén fixo un arroz máis melosiño. Sí, isto é unha variedade albufera tamén. É unha mezcla entre o Xenia e o Bomba. Amigo, o sea que é un arroz especial, ainda por riba. Botaches peixe, sapo e mexilóns. Sí. E, por certo, temos que mandar a lanzar a segunda pregunta do programa, que ainda non lanzamos. Vou a lanzar a xente que está na casa. Veña, segunda pregunta, por 50 euros. Quen rematou o seu arroz ao forno? Quen dos dous cociñeiros rematou o seu arroz ao forno? ¡Ja! Eu. Ti, non? Vai colocando aí, anda, vai colocando. Vente, Fátima. Imos. Vente, Fátima, por favor, colócate aquí na túa zona. Alén, pon aquí o teu prato, se faz o favor. Bueno, na casa non vos teño que dicir nada, só mirad a televisión. Vos mirad a televisión a galega porque é que facemos cousas. Mira, 2 arroces, 2 peixes sapo, 2 cociñeiros maravillosos, guapos, con estilo, que cociñan de maravilla. Buah, por favor, vai probando, Fátima, vai probando porque... Bueno, imos a probar primeiro este. Probas os 2, tens que probar os 2. Deixa que xa aguanto eu. Vale. Vamos alá. Imos a probar. E mentres Fátima proba, pois... imos repartir cartos a Isabel da Estrada. Isabel, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás?
Ben, aquí vendo as recetas. Moi ben, queres 50 euros? Home, sempre veñen ben. Pois veña, quen rematou o seu arroz ao forno? Ese está moi bueno. O que dixo é o Xulio. Moi ben, 50 euros. Moi ben. Isabel, un bico enorme. Gracias por vernos. Moitas gracias. Chao. A mí non me invitas ao programa, non? Vente cando queiras, vente cando queiras. Cando queiras, veña. Vémonos. Chao. Chao, chao. Chao, chao. Bueno, tesme que dar un veredicto, Fátima, porque hai un programa novo na TVG e queren estrenalo. Hora galega, chamas, e queren empezar. Pois non sei... Pois tens que dicir un dos dous. Tens que escoller. Pois vamos a darlle un voto a Len. Xa está. Alén Tarrío. Chegar a encher. Alén Tarrío vence o Voltas co Prato no día de hoxe. Moitísimas gracias por vir. Moitas gracias a vos. Vémonos mañán, hai máis. Quen anda aí, hai máis. A Voltas co Prato e agora quedan con Hora Galega, o novo programa de actualidade da Televisión de Galicia. Queden aquí, na de sempre, na TVG. Chao. Hasta loguiño.